Xa queda un mes, estamos á volta. Ahora é un momento ideal para vir á plaza e aproveitas de comprar ahora e conselalo para ese día. Saleu xa na tele de que iban a alzar os precios, estes días xa se nota máis a influencia de xente. Compran ao principio que cando máis barata lle sale, dai vai subindo e principalmente este ano non hai moita mercancía. Mellor antes que despois, que despois vas a pagar o plato. Xa non é solamente que sea caro, é que ao mellor hay pouca mercancía. El marisco congela sin ningún problema. Sabe el método para congelar, realmente para Navidades lo tiene como si lo hubiese comprado al día. A xente anticipase porque quere ir sobre seguro, que non quere estar ao último día e pagar o que lle pidan, claro. A xente xa ven a tiro fixo, xa saben o que queren. Cada día máis previsora. Incluso nos encargan, logo nos vísperas veñen a buscalos. Sobre todo centollas, buey de mar, cigalas, permiten congelar y quedan muy bien. Xa hai xente que empezou a congelalo a mês, porque é unha cousa que vai subir moito porque hai bastante escasez, e o camarón e a centola é algo que é moi habitual congelalo tamén. Temos moi bo produto. Langostino e vieira é o que máis se está comprando por agora. Compren marisco fresco e o congelen na casa. O fixo un ano xa o fai sempre, porque xa é ben. O mellor aquí na plaza, que vimos moitos sitios da nosa costa, e é moi boa calidad que tedes por aquí. A verdade é que veñan todos a mercar, que van quedar todos moi contentos.